O cuarto torneo internacional de tenis feminino Cidade de Ourense desenvolverase dende o vindeiro domingo día 11 ata o 18 de agosto nas instalacións do Club Santo Domingo. Temos un cartel de participación excelente, outra vez, con 20 xogadoras dentro dos 500 primeiros postos do ranking WTA. O feito é algo que é moi difícil, xa que competimos con 6 torneos máis en Europa, de W35 para arriba, e con un W100 en Norteamérica a semana anterior á previa do Open de Estados Unidos. Teremos en Ourense xogadoras do calibre de Valentina Reiser, que acaba de xogar a terceira ronda de previa e última en Wimbledon, Vitalia Diatchenko, que 5 anos atrás conseguiu ganarlle un set a Serena Williams, nada máis e nada menos, Damira Pašek, que unha década atrás fixo cuartos de final en Wimbledon en 2 anos consecutivos e ten 6 vitorias sobre top 10. Ascende a categoría W50 tras 3 edicións no W25 e repartirá $40.000 en premios e outorgará 50 puntos WTA para campeón. Nos planteamos desde a Federación mellorar un dos torneos para facilitar a participación, como el decía, de xogadoras de máis nivel, xunto cas nosas locales favoritas, pois o que máis pesou na toma de decisión foi a decidida colaboración das institucións con este torneo. O torneo contará coa participación de 21 tenistas situadas no top 500 da Asociación de Tenis Feminino e será máis internacional ca nunca, con 20 países diferentes representados entre as xogadoras confirmadas. Para min é un placer poder xogar sempre en casa e o feito de que cada ano vai aumentando de categoría o torneo supón unha oportunidade enorme, sobre todo para min personalmente, para poder facer bons resultados e a verdad que facilita moito o feito de que se siga practicando este deporte aquí dende Galicia, porque hai moitas xogadoras que teñen que marchar de Galicia e gracias á Federación, o esforzo que estivo facendo durante todos estes anos, estamos podendo facelo dende aquí.